Ustedes siguen a eludir responsabilidades e a intentar engañar, pero no somos parvos ni asiente de parva, señora consellera. A partir de 2009 non se tomaron decisións trascendentes que abocaron tamén a este fracaso. Non se nos prometeu unha fusión que era un éxito, que garantizaba unha Caixa e Galega. E agora non temos nin Caixa nin Galega, señora consellera. E vostedes ainda non pediron perdón. E non pediron perdón por enganar, cando dixeron que contaban coa auditoría que avalaba a fusión. E nin auditoría nin avalaba a fusión. Pidan perdón e aporten a documentación que teñen que aportar, que teñen vostedes escondida xunto cos expedientes de Marcial Dorado. A autorización do Consello da Xunta polo que se autorizaba a fusión das Caixas. Teñen oculto. Que esconde, señora conselleira? Foi un fracaso. E cando se emitían preferentes, vostedes tampouco tiñan funcións de vigilancia e tutela, señora conselleira. Cando se emitieron as preferentes a partir de 2009, vostedes que facían? Tampouco asumen responsabilidades. Claro. E agora que van a facer? Que condición de estrategia de venta? Que pintan vostedes na estrategia de venta se non pintan nada? Que condicións van a impoñer, señora conselleira? Conteste. Que cal é o seu obxectivo nesta estrategia que nin vostedes ten e que nós non conocemos? Seguramente sigan na súa tónica, que é na estrategia de seguir sendo cómplices dos que nos saquean, sexan considerados buitres ou rapinas de menor tamaño que fan unha función ecolóxica fundamental que é eliminar da natureza os cadáveres. Os cadáveres do que algún día foron as caixas de aforros galegas, o aforro galego exponían tamén que a súa complicidade do Partido Popular que gobernou neste país 27 dos 32 anos de democracia e que di que non tuvo nada que ver ni ninguna responsabilidade neste fracaso histórico, señor Consello.